Miguel Anxo Fernández presenta A Conxura do Sete, unha nova aventura de Frank Soutelo. A librería O Zoco do Carballiño acolleu hoxe a asinatura de exemplares de A Conxura do Sete, a última aventura do detective Frank Soutelo, creado por Miguel Anxo Fernández e que representa a sétima entrega desta saga de novelas. O escritor carballiñés asinou exemplares desta nova edición nesta tenda ubicada na rúa Curros Enríquez. É a sétima da serie, é unha serie que comeza hai 20 anos, neste momento Frank Soutelo é o decano dos abusos galegos, é dicir, mentre non veñan outros que fagan máis, e nada, é a sétima novela, unha novela que se ambienta, ten un sentido, está moi vinculado ao patrimonio histórico, porque hai a busca dunha hipotética espada de Santiago, un obxecto arxeolóxico que forma parte da inventio, a inventio dos restos de Santiago en Compostela, son de él ou son de Prisciliano ou son de quen son. Bueno, sobre esta idea se xoga e entón, pois, viaxamos por varios lugares de Galicia, por exemplo, aquí no caso do Carballiño, pois Oseira, o mosteiro do Oseira, hai todo un capítulo que se desenvolve ali, logo desenvolves tamén no caso de Ourense, na Catedral de Ourense, e mesmo tamén en Celanova, na rectora, neste caso, de Acevedo, que é ali ao pé de Castromao. Isto, evidentemente, hai outros lugares de Galicia, Compostela, Carboeiro, Betanzos, bueno, varios lugares de Galicia, non? Que ocorre? Que a novela é unha road movie, é unha novela que vai transcurrindo por distintos lugares, se van pasando distintas cousas, non só o personaxe de Frank Soutelo, é tamén todos os personaxes secundarios que o acompañan, que son tamén parte da acción, non? É dicir, aquí, por exemplo, neste caso eu ascendo ao cabo da Policía Local do Carballiño, paso a sarxento, é a licencia que se toma, neste caso, o escritor, é un dos personaxes fixos, logo está un que foi garda civil que é Poncio, que é de Muros, logo está a tía Castora de Muros, a familia de Muros, neste caso de Fran, porque Fran é un detective fillo de galegos, é dicir, o seu pai é de Soutelo de Montes e a súa nai é de Muros. E entón, sobre esa base, eu traigo a este detective a Galicia, e o que fai é un pouco vernos, é como paracaidista que chega, pero como trae a experiencia de ter pasado pola Policía de Nova York e a Policía de Los Ángeles respectivamente, el cambia a súa domicilización. El reside en Nova York, pero vai a Los Ángeles por un problema de bronquios, un problema de clima, non? E entón, eso dalle unha experiencia, e con esa experiencia ven aquí e resolve casos. Neste caso, hai que topar a espada de Santiago. Eso é máis ou menos o cerne da novela.